está comezando a chegar con forza aquí a Galicia, pois estando como están os prezos da vivenda. É a chamada venda nua propiedade, chamaselle tamén, basicamente o feito de que un comprador pois poida mercar unha vivenda onde aínda viva unha persoa e poida facer uso desa vivenda unha vez que esta persoa morra. Unha modalidade que, como dicimos, está chegando con forza aquí a Galicia. Piso en venda para reformar con inquilina de 94 anos dentro. Cada vez é máis habitual ver este tipo de anuncios. Non son donos da súa casa e non viven nin de prestado nin de alugueiro. Tampouco son ocupas. Cada vez hai máis persoas, sobre todo xente maior, que venden a súa casa pero continúan a vivir nela. Isto é a venda da nua propiedade, unha opción que vai cobrando protagonismo no mercado inmobiliario galego e que xa está bastante estendida en zonas como Madrid ou Barcelona. Pero, en que consiste? Basicamente, trátase de vender a propiedade da casa, pero non o dereito a utilizala. Noutras palabras, quen compra o inmoble é o novo propietario, pero non pode vivir ali nin sacarlle partido porque o usufrutuario da vivenda sega a ser o vendedor, é dicir, o anterior dono. Así ata que este morra. Tamén se dan casos nos que non é necesario chegar ao falecemento para que o novo propietario poida aproveitar a súa compra, xa que tamén se pode acordar un prazo. E que sentido ten isto? En comparación a unha compra-venda tradicional de vivenda, a venda da nua propiedade pode ter unha serie de vantaxes. O comprador pode facerse coa casa a un prezo moi rebaixado a cambio de esperar uns anos para entrar a vivir nela. De feito, o desconto pode ser tan grande que poden facerse coa casa a menos da metade do prezo orixinal, ademais de contar con outro tipo de rebaixas fiscais. Por outra banda, os vendedores adoitan ser persoas maiores que queren gañar un diñeiro sen renunciar ao seu fogar. Con este método poden facerse cun colchón económico que lles permita gozar da súa xubilación e seguir vivindo na súa casa de sempre. Aínda que esta fórmula non está completamente asentada en Galicia, espérase que a súa popularidade creza co aumento de esperanza de vida e o envellecemento da poboación. Bueno, pois imos a intentar entendelo mellor contándolle a historia de Celestino. Celestino é un home que acaba de optar por esta modalidade para vender a súa casa, el non ten fillos, non quere que herden os seus sobriños e, bueno, pois mentres, ademais, creo, Rocío, que está alquilando esa vivenda que el xa mercou para sacarse uns cartiños, non? Sí, así é. Celestino Albanel toda a vida. E agora, claro, Celestino, moi bo día, como estás? Hola, buenos días. Ahora ti decides optar por esta opción de venta nua, é dicir, que a propiedade se traspasa a persoa que quere comprala, pero ti podes seguir disfrutando da vivenda. Sí, claro, eu teño a vivenda alquilada xa un matrimonio con unha nena de 7 ou 8 anos, están moi contentos aquí con ela, eles, eu tamén, a climatología tamén está ben, todo vexo ben. Todos son ventaxas, porque claro, estamos aquí tamén coa parte inmobiliaria, temos a duda, porque claro, está me dicindo Celestino, el vende pero pode seguir alquilando a vivenda. Él puede vivir en la casa hasta el último día, hasta su fallecimiento. Y a la vez puede alquilar la casa. ¿Por qué? Porque puede irse a vivir a una residencia, puede irse de vacaciones, puede hacer lo que quiera. Él mantiene el uso y disfrute de la vivienda hasta el último día. Pero Celestino, estos son todo ventaxas, vamos a ver. Ti vendes a casa, podes seguir disfrutando dela, o sea, tes os cartiños e tamén tes a posibilidade de alquilar a casa. Claro. Que che volve a entrar máis cartos aínda. Claro, iso é moi bo para a xente dos nosos anos, que recollan eses cartos que veñen agora así e poda disfrutar deles e pasar un pouco mellor, que xa bastante traballemos e nos agora estamos para coller e aproveitar algo do resto que nos quedou do noso traballo. Pero Celestino, tú andas un chaval, cantos anos tes? Eu un chaval agora, bueno, eu teño 78 anos e vou facer agora 79. Claro, con estes cartiños a ti entrache unha axuda. Claro, me entón axuda para axudarme a min e a moitos que necesitan axuda, porque hai que axudar a moita xente. E ademais, mira, para despedir, porque eu teño unha duda. Canto valdría esta casa se vendésemos? 150.000. 150.000 euros. E agora, estando como están os precios, si vendemos a nova propiedade? 70.000, 75, más o menos. No entorno no que estamos, todo ventaxas, adquirimos unha casa a un precio reducido
a parte que compra e a parte que vende sigue disfrutando da propiedade. Non lle vexo lagunas a este plan, compañeiros. Bueno, pois a nosa Rocío non lle ve lagoas ao plan. Imos a discutir agora na mesa por esta modalidade que nos están contando aí, que está cada vez máis a alza, entendo que como unha saída visto como están os prezos da vivenda, non? Sí, porque a de segunda man, por exemplo, Rocío pechou 2024 cunha suba do 10%. É unha suba superior á da media nacional, que foi do 8,4%, e a nosa é a sétima comunidade con maiores incrementos de España. O prezo medio en Galicia acadou os 1.891 euros por metro cadrado. A nivel nacional foi de 2.389 euros por metro cadrado. Estas maiores subidas están lideradas polas Illas Baleares, a Comunidade Valenciana e Madrid. En malia estas subidas, os prezos nacionais sitúanse un 19% por debaixo dos niveis máximos alcanzados en 2007 durante a burbulla inmobiliaria. E dentro de Galicia, as provincias onde máis medra o prezo da vivenda son Lugo e Pontevedra, cun 14,9% e un 13,7% respectivamente. Despois está a provincia da Coruña cun 8%, e en cuarto lugar a de Ourense cun 2,2% de suba. Galicia, din os estudos, posiciónase como comunidade clave no mercado inmobiliario neste ano 2025, pendentes, iso sí, da evolución económica e da capacidade do mercado para axustar a oferta a unha demanda que cada vez, estamos vendo, crece máis. Sen dúbida. A ver, eu quero preguntarte, Xosé Antón, porque aí, bueno, dicía Rocío, isto non ten fisuras, claro, de inmobiliaria, que ia dicir, non? Se está facendo a transacción. Dende o punto de vista legal, é dicir, isto ten sentido que este a alza? Ten fisuras o plan? No, isto é un usufruto de toda a vida. O sea, de toda a vida. É dicir, a nuda propiedade, que se chama así, é o que se vende. Entonces, unha persona pois vende a nuda propiedade da súa casa e queda co usufruto. Por exemplo, nós en Galicia temos unha figura entre pais e fillos que é o pacto de mellora con entrega de presente. Entonces, moitos pactos de mellora, os pais ceden a nua propiedade da casa aos seus fillos, o seu fillo, a súa filla, e reservanse o usufruto mentras estén en vida. Mentras eles vivan, eso queda a propiedade para eles o uso. O uso, non poden vender a casa, pero o uso, a quen lle vendan a casa, o usufruto siguen tendo, non? E isto é pero así. Pero non sei, igual é unha tontería o que vou dicir, pero... O sea, o feito de mercar unha casa e ti estar esperando a que morra a persoa que está dentro para facer uso dela, pero non sabes é un que pasa, pouco, Rocío? digo, dentro do punto Macabro. de vista do que compra, un pouco todo o raro. contrario, porque é axudar a esa persoa. É dicir, Home, claro, sí, porque esa el persoa, gaña argumentos, el claro. deixou no ben claro, non quere que hereden os seus sobriños, non ten fillos, entonces esa persona, esos cartos desa casa, vainos a recibir en vida, non cando morra xa non os necesita, Claro, nin o que se faga ca casa. Entonces, isto é o que si é, e que me escoiten ben os heredeiros, non? É un aviso aos heredeiros. Ah, sí? Sí, sí, claro. É dicir, se alguén quere herdar dos seus pais, dos seus tíos, hai que cuidalos, ou polo menos tratalos e preocuparse por eles. O que non pode ser é que hai un debate xurídico ao respecto tamén si as lexítimas son necesarias ou cada un co seu patrimonio pode facer o que queira, non? Claro, neste caso pode haber un aspecto práctico, porque un home que non quere deixarlle a herdanza aos seus sobriños e demais. E o mellor necesita cartos. Claro, é que este é outro tema, que as pensións non chegan a moita xente para nada, entón que ten que completar a súa pensión coa venda da súa propiedade. Entón tamén é romantizar unha cousa que non é tan boa. romanticismo non ten nada. De principio a inmobiliaria paga o 50% claro. do que vale a casa. É feito, claro, é tan pragmático que, claro, non sei, chama atención. Chama atención, vou chamar a atención ahora, por exemplo, de meu fillo, Manuel, cuídame bien, porque me dieron unha idea. Pero bueno, espero que me cuides bien, si no, que lo vendo todo fijo. Bueno, pero aí vin o detalle dun youtuber famoso, é cando empecé a ver este tema. Fai 15 días así, e dixo que fixeron a compra así, a un particular, e dixo, falaba yo que estaba entrevistando, tes trato con esa persona así, lo llamo todas as semanas a ver como le va el colesterol. A ver